O Campus Terra converterase no circuito da primeira carreira popular coa que a Universidade de Santiago tenta promover prácticas saudables na poboación. Uns hábitos que, se nos van a acompañar durante toda a nosa vida, ademais do exercicio profesional, van a repercutir pois tamén en beneficios para a sociedade, ademais dos coñecementos que podan adquirir nos nosos centros educativos. A proba terá lugar o domingo 26 de novembro con saída e chegada nas pistas municipais das Pedreiras. Un percorrido de 7 km 400 metros polo campus e Paseo do Miño. Apostamos polo deporte base, porque entendemos que o deporte é saúde, é a calidade de vida, e incluso a posibilidade de fomentar todos eses hábitos saludables que se comentaba aquí, e tamén promoción da propia cidade. A primeira carreira popular Campus Terra nace vinculada á carreira universitaria galaico-duriense contra a droga, que leva xa 3 edicións. As accións de prevención e sensibilización ante o problema da droga rematan na escola, rematan na época do instituto. E non chegan á universidade, al menos na cantidade e calidade que deberían. E, por tanto, nós, coñecedores desa situación, propusimos ás 3 universidades galegas facer esta carreira. A competición está aberta a todos os atletas, non só os universitarios, a partir da categoría sub-20. As inscricións faranse na web da Federación Galega de Atletismo. O custo é de 5 euros, un destinado á Fundación contra o Narcotráfico.